A traxedia roldou a praia de Santa Cristina en Oleiros. Dous mozos tiveron que ser rescatados con síntomas de hipotermia, un deles inconsciente ao seren arrastrados pola corrente. Os veciños aseguran que a zona é perigosa e non é a primeira vez que teñen que rescatar bañistas. Unha tranquila tarde de praia que se remata en traxedia neste areal de Santa Cristina en Oleiros. Dous mozos xogaban cunha pelota no treito final do areal onde comeza a ría do Burgo. A pelota caeu na auga e un deles lanzouse para intentar recuperala. A corrente arrastrouno e non conseguía sair, polo que o compañeiro tamén se tirou para intentar rescatalo. Outros bañistas alertaron da situación e avisaron aos bombeiros da Coruña, pero non chegaron a actuar porque un particular nunha lancha logrou sacalos a ambos xa con síntomas de hipotermia. O outro foi polo unha, pois doulle o pánico. Foi cuestión de pánico. Dou pánico e a auga e vos arrastrando non daba salido. Estaba aquí traballando e vi que hai un movimento grande cara atrás. Pois trouxeron dous chicos inconscientes. Un iba con signos de hipotermia e o outro iba un pouco mellor. Pero levoulle bastante tempo sacalos. Un deles foi trasladado ao hospital, afortunadamente quedou nun susto, pero os veciños de Oleiros aseguran que non é a primeira vez que sucede algo así. A parte da ría, si, onde pasa do mar para a ría, hai moitísimas corrientes. E eu me acordo xa na miña juventud de que, e despois, que morrera xente cruzando. Xa fai uns días incluso veu creo que veu un helicóptero, ou non sei se foi unha avioneta tamén a rescatar aí a uns chavales que estaban aí cunha barca. Din que é habitual que bañistas que non coñecen a praia se metan na auga sen saber do risco desta zona polas correntes. Porque a corriente que sale da mar para entrar na ría, entonces aí nesa corriente hai un fondo peligroso. Por eso, e arrastra bastante, sí, por eso. Os que son nativos de aquí xa parten do canal, a máis son profesionales, que son do mar, pero aí non queren saber. Que hai remuiños que os tira para o fondo. Aí non se pode botar que hai moita corrente. O mozo ingresado onte no Choac xa foi dado de alta pola noite.